nenos e nenas. Hoxe estamos aquí para conmemorar o Día Internacional da Muller. Un día para recordar que temos que seguir loitando para conseguir a igualdade de xénero, a igualdade entre os homes e as mulleres, a igualdade entre os nenos e as nenas. Sen olvidar que, aínda que todas as persoas somos diferentes, as mulleres e os homes, os nenos e as nenas, temos os mesmos dereitos e deberes. Neste día queremos recordar a unha muller que se celebra os 200 anos do seu nacemento, chamada Concepción Arenal, que foi moi importante na súa época, pero que tivo que loitar moito para conseguilo. Sonamos ese nome? Igual dunha rúa que hai en Lugo, pero non vos preocupedes, agora imos falar algo da súa vida. Como se chama? Concepción Arenal! Concepción Arenal foi escritora, visitadora de cárceres, educadora e feminista. Naceu en Ferrol o 31 de xaneiro de 1820. Desde moi nova quixo estudar Dereito, Pero naquela época a universidade estaba prohibida para as mulleres. entón ela decide disfrazarse de home para poder asistir ás clases. Así que corta o pelo e vístese con levita, capa e sonreira. Cando o reitor da universidade a descubre, é despois de facerlle un examen para comprobar que sabía o mesmo que os seus compañeros homes. Decide deixar que asista ás clases, pero nunca lle darán o título. Para poder asistir ás tertulias literarias, tamén ten que disfrazarse de home. Para poder publicar os seus escritos ten que firmar con nome de home. Foi a primeira muller visitadora de cárceres feminina, posto que naquel momento era ocupada exclusivamente por homes. Foi a primeira muller cun cargo na administración pública. Despois, foi cesada do seu cargo por publicar unha obra onde defendía os dereitos dos presos e das presas. Ela identifícase coas ideas progresistas. Entabla amizade cos pedagogos defensores da libre ensinanza. Nos seus libros defende: O libre acceso da muller á educación, tira por terra as ideas que promoven a superioridade do home, critica. a disparidade de sordos entre homes e mulleres. As súas obras foron revolucionarias naquele momento. A súa obra abriu moitos camiños para as mulleres e aínda hoxe seguimos exixindo que se cumpra a palabra que ela gritou e escribiu: igualdade.